O despedimento dunha traballadora da residencia Soremai de Pontevedra pon en pé de guerra a CIGA. O sindicato denuncia que a medida é arbitraria, represiva e sen fundamentación laboral. Aquí hai un acoso claro sobre unha traballadora e única exclusivamente de carácter sindical, unha vulneración de dereitos de liberdade sindical, e é clarísimo. Sandra Iglesias, a traballadora despedida, comezou na residencia no 2019. Encadeou varios contratos ata que en abril de 2021 fixeron a indefinida. Asegura que os problemas non comezaron ata que en xuño de 2022 foi escollida delegada da CIGA. A raíz de sair como delegada da CIGA foi cando empezaron todos os problemas, tanto como por parte da empresa como por compañeiras que representaban outros sindicatos. A raíz do cambio de dirección, pois, bueno, o acoso xa foi bestial, porque molestaba, porque freaba certos acordos que querían chegar por debaixo de convenio, presudicándonos a nós como traballadoras. Iglesias asegura que as tensións non só foron coa nova dirección da residencia, tamén con outras compañeiras do comité de empresa. A carta de despido que ven que falla a empresa, só fala de supostos, de malos tratos de palabra hacia as compañeiras, cando non son reais. Entón, nos consideramos que aquí hai unha persecución clara e evidente dende o momento que ela é delegada da CIGA no centro de traballo. E ao mesmo tempo tamén consideramos de que se está tentando un pouco contra o modelo sindical combativo e reivindicativo da CIGA. Dende o sindicato explican que a intención é recorrer o despedimento pola vía xudicial para conseguir a súa nulidade e que a traballadora volva a ser contratada. Ademais, iniciarán un calendario de movilizacións con 2 concentracións ás portas de Soremai os días 5 e 11 de xaneiro ás 12 do mediodía.